Continuamos co proceso de vacinación de gripe e de COVID na área sanitaria de Ourense. Recordamos e lembrámoslle que en Ourense farase no hospital e no distrito do Barco farémolo no centro de saúde do Barco e no distrito de Verín no centro de saúde de Verín. A campaña de vacinación esténdese hasta o día 18 de xaneiro e lembrarlles a necesidade de vacinarnos por responsabilidade, por protección individual e por protección comunitaria para os nosos maiores e as nosas persoas de risco coas que convivimos habitualmente. En Ourense, no tramo de idade de maiores de 65 anos, supérase o 75%, unha cifra moi alta, pero inferior á do ano pasado. A vacinación do COVID é 15 veces menor cada gripe. As autoridades sanitarias lembran que neste momento vivimos da inmunidade que se acadou pola vacinación masiva en plena ola do COVID, pero esa inmunidade, se non hai vacinación periódica, pérdese co tempo, co que volverían a aumentar os casos e a súa gravidade. Nesta área sanitaria temos unha porcentaxe en maiores de 65 do 75%, pero temos que recordar que, ainda sendo unha boa porcentaxe, temos moito que mellorar, tanto en gripe como en COVID. Debemos de facer unha última chamada para que os pacientes que ainda estén ou os usuarios que estén sin vacinar o fagan. Poden facelo a través da petición dunha autocita a través de Sergas Móvil ou ir a cualquier punto de vacunación para solicitar a vacinación tanto de gripe como de COVID. No caso da gripe, Sanidade prevé que o pico se produza aproximadamente na última semana de xaneiro. O sistema de vixilancia da actividade gripal en Galicia nos está indicando, como todos podemos constatar, un aumento dos casos de gripe. É un aumento que ocorre tanto se constata nas consultas de atención primaria, nas urxencias, tanto de atención primaria como hospitalarias, e tamén na hospitalización. Seguimos estando a tempo para vacinarnos frente á enfermidade. A vacina frente á gripe protéxenos frente á enfermedade e, o máis importante, protéxenos frente ás complicacións da enfermedade gripal, que son especialmente importantes naquelas persoas con enfermedades crónicas e en persoas de idade avanzada nas que o padecemento da enfermedade pode levar á hospitalización e incluso a aumentar as tasas de mortalidade. Non podemos olvidar que a gripe todos os anos produce en Galicia decenas e decenas de hospitalizacións, centos de casos graves e tamén é causa de considerable mortalidade, sobre todo polas complicacións das enfermidades de base que padecen as persoas.